Xa estamos aquí dispostos a coñecer os mellores bares de Santiago con vos. Hoxe faremos un Compostela en Llamas especial noite. Faremos unha ruta, eso sí, con 5 paradas. Comezaremos polo Fraggle Rock, logo estaremos no Embora, na Reixa, no Ultramarinos e por último no Paz Quintana. Preparadevos porque isto está a piques de comezar. Na seguinte reportaxe coñeceremos o lado máis musical do Fraggle Rock, un establecemento que cumpliu 10 anos o pasado verán. A esencia cruda e auténtica deste local non lle pasa desapercibida a ninguén. Espero que tampouco a vos. Oh yeah. Come on, brother. Yeah, we. Oh yeah. Good, I'll join. As noites de moitos composteláns comezan en sesións vermú como a que o pasado mes de xuño serviu para celebrar o 10º aniversario do xa emblemático Fraggle Rock. A brindar, 10 años de Fraggle Rock, todo el mundo a brindar, ¿vale? Un aplauso, grande, todo brindar. When I got away to live, won't be back no more, won't back down south, child on you. Nunha data tan sinalada non poderían ter faltado os pinchos ou as arpeiradas, pero se eu tivera que sinalar unha labor imprescindible por riba de todas as demais, sería a deste rapaz de sombreiro chamado José Manuel. Al canto tempo levas aquí preparando a queimada? Ahora mesmo levamos 45 minutos, tardaremos 10 ou 15 minutos máis. É unha queimada de temporada. Botamos aquí unha laranxa, limón e mazá, e aproveitando que estamos de temporada de cereixa, botamos as cereixas. E máis ou menos isto para canta xente crees que vai a dar? Isto depende do que queiran beber, home, pero un chupito cada un charalle para 30, 40 personas. Isto é cojonudo. Para o frío, que ni na virgen. E para o calor tamén, home. Esperamos que un frío e xa está. O Fraggle non só resplandece en celebracións puntuais. Nos últimos anos consolidouse como un bar de concertos, axudando a manter vivo un circuito musical que, de non existir, deixaría a nosa cidade fora da vanguarda cultural de Galicia. Presento vos a Alfonso Espiño e a súa guitarra, non sei se ten nome ela tamén. Chámase Miña Xoia. Miña Xoia, Sí. cantos anos levas con ela? 17 anos, posiblemente. Que ten o Fraggle de especial? O Fraggle, pois que ten o Fraggle, ten a Esteban e ten a toda esta xente que ven, que é fiel, que leva 10 anos vindo por robar. E logo ten moi bo rollo, moi boa música e que dure outros 10 polo menos. Como ves ti a evolución cultural de Compostela nestos momentos? Bueno, evolución, digamos que se está desinstitucionalizando para volverse máis de iniciativa cidadá. Hai concertos, sigue habendo iniciativas, está a regadeira dela, hai moitos espazos, e deixou de haber outros, sabes, pecharon os teatros públicos, as programacións baixan, pero, bueno, a xente botalle a imaginación, é importante sair, encontrar saídas por outros sitios. Baretos compostelanos de toda a vida, é moi bonito que estén ben de xente e tal, porque axudámonos todos un pouco, e, bueno, é moi importante que continúen, aparte neste momento que sigan adelante facendo cousas como agora e cumplindo anos. Deste bar, marcho feliz de saber que grazas ao traballo que se fai en lugares como este, podemos augurarlle ao rock and roll na nosa cidade un futuro infinito. Para seguir a nosa ruta nada mellor que un paseo polo Embora. Trátase dun lugar que ten todo o indispensable para facervos vivir unha noite inolvidable. Música, teatro, DJs e sobre todo unha oferta enorme de cervexas e cócteles. Non vos movades porque a seguinte visita ides a disfrutala cos 5 sentidos. Rúa tras San Fiz de Solobio. Recordade ben o enderezo porque aquí atópase o Bar Embora.
Durante todo o mes de agosto seguiu habendo iniciativas culturais de peso na nosa cidade. Un exemplo moi representativo deso é o Festival Feito a Man, que aconteceu en numerosos bares do casco histórico. Hoxe vamos a visitar o Embora e coñeceremos os rapaces da banda Magnifique. Aquí estamos co portavoz natural da banda, da Magnifique, que é Miguelón, da Coruña. Que tal estás? Moi ben, encantado de estar contigo. Sabes que o que puso os teus pesos aquí na rúa das San Fite Solobio, diante do Embora, foi o Festival Feito a Man. Que te parece esta iniciativa? Pareceme unha iniciativa estupenda. Teña que haber máis iniciativas así. Grupos emerxentes, xente que está empezando, os artistas do país. Hai que darlle promoción. Estes festivales teñan que estar sempre aí. Todo o ano, a tope. No Embora son programadores profesionais e aportan á cidade un escenario con oferta variada de música e teatro durante todo o ano. O ambiente deste bar é reivindicado polos seus clientes como un valor imprescindible para tratar de facer de Compostela unha cidade de vanguarda cultural. É unha oportunidade de ter agora os concertos aquí en vivo, así que hai que aproveitalos. Isto é un luxo, falan de Barcelona, de Berlín, de Ámsterdam. Eu creo que unha calidade musical como esta, a precio cero, nos tempos que corren é un auténtico luxo. Non hai que marchar a ningunha gran metrópole para disfrutar desta calidade musical, a verdade. Genial, mucha gente, un ambiente maravilloso y ojalá se hagan eventos así siempre. Oxalá houbera máis iniciativas como esta se poderan levar a cabo e se apoyaran. Bueno, Coralí, me encantaría saber cuál es tu valoración musical como artista, como cantante, de los espectáculos que estamos viendo estos días en Santiago. Pues espectacular, o sea, hay un nivelazo. Hay muy buenos artistas, muy buenas propuestas, cosas muy innovadoras. Nun ambiente tan inspirador, non é nada extraño que entre birra e birra xurdan expresións artísticas espontáneas nas mesas do bar. Ademais de todo o que acabades de ver, o Embora está a vivir actualmente unha das etapas máis emocionantes da súa historia, pois este ano, na súa planta de arriba, estreou segunda tempada a Regadeira de Adela, o primeiro microteatro por cartos de Santiago. Esto es la alcoba de Adela, como podéis ver, es una de las salas. Hay gente que está trabajando. Por aquí está el salón de Adela, que es este, que es la sala grande. Ahí está, bueno, un poco revuelto, que se está preparando cosas para hoy por la noche. Esto de aquí es el roupeiro. Vas a ver lo que están haciendo ahí con esas cadenas. Y tenemos una cuarta sala alternativa que a veces, y solo para los más atrevidos, también se hace de teatro aquí en el bar. Lo que tiene, sala de teatro y es baño también, las dos cosas. Pues muchas gracias, esto ha sido a Regadeira de Adela, os esperamos. Con todo, o que nunca vai a faltar se vides por aquí, vai a ser unha oferta enorme de cervexas e un servizo exquisito de coctelería. Your own personal Jesus. Bueno, Vences, y de todos estos tragos, ¿cuál es el que más pide la gente? Hombre, el margarita sale bastante, el mojito menos, y hay gente que viene específicamente a tomar el Bloody Mary aquí, la verdad. Esto me han dicho que es ideal para la resaca. El Bloody Mary es muy bueno para la resaca, sí, la verdad es que sí. Asienta el estómago y te deja ahí, ya te coge el puntito para volver a empezar otra vez. Hoxe despedimos o programa tomando un trago con Vences, que ademais de ser unha das caras máis visibles do local, é un auténtico experto preparando o Bloody Mary.
for you to say the first word, so you're waiting and waiting and the only reason that you came, so what you're scared for? Well, don't you always do the same? It's waking up for, don't you know the lights are flashing down in here tonight, and some might exchange. Faremos a seguinte parada no bar A Reixa. Para coñecer este lugar asistiremos a dúas actuacións musicais no propio local e recordaremos o Festival Nativo Outono Rock acontecido na nosa cidade o pasado mes de outubro. Da man do seu coproductor Fran Villasemín coñeceremos o bar pero tamén a tenda A Reixa. Esta reportaxe ven sendo unha síntese perfecta dos elementos que mellor definen a historia do rock and roll na nosa cidade. Por fin chegou o momento de visitar un dos bares máis emblemáticos do casco histórico. Acabamos de chegar a Reixa. As paredes deste lugar son testemunha de miles de noites de boa música e diversión. A Reixa abreu nos anos 40, pero poñendo rock and roll fai 18 anos. E fai 18 anos en Santiago pois era todo folk, música de cantautores e tal, e realmente a Reixa é o verdadeiro bar de rock and roll de Santiago. Case 2 décadas despois do seu nacemento, este local segue congregando a un público diverso en estilo e procedencia. Podo dicir que o Reixa é un sitio que sempre me gustou vir, desde que cheguei a Santiago no ano 99. Para min supón o descubrimento dunha Compostela especial, unha Compostela de xente para xente, aquí todo o mundo cabe, aquí todo o mundo entra, sexas quen sexas. Descubrino na miña época universitaria e 15 anos despois sigo aquí. Gústame moito, é a primeira vez que veño, é máis a estética do local, gústame moito. Llevo viniendo bastantes años y la verdad es que está de puta madre, o sea, gente muy buen rollo siempre y música también. Sobre todo rock clásico, garage, pois incluso algo de mod. E bueno, eu creo dentro dos pubs de Compostela, para mí personalmente un dos meus preferidos. Eu creo que é onde se escoita quizás a mellor música de Santiago. She's just about 5 years old. You know my parents are gonna be the death of us all. Two TV sets and two Cadillac cars. Well, you know, ain't gonna help me at all. Nah, just a tiny bit. And one fine morning she turns on a New York station. Neste bar resulta moi fácil atoparse con música en directo, xa que programan de forma constante tanto artistas locais como foráneos. Que tal o concerto na Reixa? Que che parece este sitio como escenario musical? Pois guai, nos levamos aquí como un ano e pico, vindo así asiduamente os martes e tal, e mola moito ter a xente tan cerca e aparte o sitio sona de puta madre. I find it's a temple of rock and roll, which is cool because the building it's in is maybe older than Jesus, maybe. I'm not a Christian, I'm not a Muslim, I'm not anything. I like rock and roll, so but I do think there deserves a place for everyone in history. So for me to play here and in these ancient walls where I could, wait a second here. I think I can you wanna hit that?
Víctor, como valoras ti que as bares como a Reixa que programan actividades culturais, concertos, por exemplo, ao longo de todo o ano? Ao longo de todo o ano o que hai que facer, tío. Fai 10 anos había moitísimas actuacións aquí en Santiago, en todos os bares. Se foi perdendo, ahora se está recuperando. Nos, Mofebefa, eu e Evaristo, levamos todos os anos 90 e onde sacamos, onde conseguimos sobrevivir foi precisamente por eso, porque os bares programaban, porque a cultura era viva e estaban nos bares. Parece que cando non hai pasta, os bares sempre están aí para apoiar a xente que está facendo cousas, actores, músicos e de todo, vamos, así que pois é o que queda, é o que hai e é o mellor tamén. Por supuesto, en un momento en que la cultura es un tema en que se está recortando por todas partes, entiendo que lo mejor es que los que tienen mano para ponerlo así al alcance de todos es lo que deben hacer. Outro aspecto interesante da filosofía da Reixa é que parte dos gustos dos seus clientes contan cun reflexo na proposta estética que supón a Reixa Tenda. Nesta esquiniña cercana ao Arco de Mazarelos, foron vanguarda na importación do estilo pop rock británico, traendo as mellores marcas internacionais á cidade. Un exemplo claro do enorme nivel de convocatoria do que é capaz a Reixa é o Outono Rock Festival. Este evento que xa vai pola súa terceira edición estáse a consolidar como unha das citas musicais máis importantes do ano. Cales son para ti que estás detrás de todo esta producción, eses beneficios non económicos que pagan a pena para estar todo o ano traballando nunha iniciativa como Outono Rock Festival? Claro, nós disfrutamos que a música, estamos ali e tío ves que estás ao noso lado en dos concertos e nos estamos así, disfrutando e cando hai cancións que son alucinantes están así os pelos de punta Nos o facemos porque nos gusta. A ver, evidentemente non queremos perder cartos, pero non nos forramos como sabes, moita xente pensa, estos se están facendo de ouro. No. Está claro que a Reixa merece a posición destacada que ocupa no sector hostaleiro de Santiago, pois a estas alturas xa son moitos os que recoñecen que é neste tipo de tabernas onde se agocha a auténtica cidade da cultura. Agora chegarémonos polo Ultramarinos para coñecer a última etapa do emblemático pub. Ali teremos a oportunidade de charlar coa cantante Nasla Xami e de probar unha caipiriña altamente recomendable.
Para rematar a nosa ruta visitaremos un clásico da amendoa da cidade. Trátase do Puff Ultramarinos. Shitters in your fever, scream me again. Never kisses, or do you ever send a full stop? Do you know where the muffins go? They go along to take your honey. Way down how we build our breakfast down and say my love, love, love. No Ultra, como o chaman os autóctonos, combínase o carácter enxebre das tabernas históricas unha estética modernista que en ocasións recorda o estilo de fotógrafos como Chema Madoz. Recordo alá polo ano 98, que tiña máis ou menos 18 anos, viña por aquí, isto xa se chamaba Ultramarinos, pero logo cambiou de nome e recuperou o nome original despois. De onde ven este nome? Porque vos decidiche destraelo outra vez. Isto eran ultramarinos de verdade, antigamente. E despois, cando se convertiu no Puff Ultramarinos, causou tanto furor aquel Puff e foi tan coñecido que realmente cando nos o collimos intentamos poñerle outro nome que xa non me acordo cal era, pero ao final acabamos chamando sempre Ultramarinos, entón tampouco tiña moito sentido andar buscando outros nomes, era Ultramarinos de toda a vida e así que... Este Puff, que nas 3 últimas décadas percorreu un camiño cargado de etapas diferentes, vive nos nosos días o tramo de maior compromiso cultural da súa historia. Cobrando compás, o pé das ondillas que veñen a paz, que se me pediron, que se me mandaron, que cante para arriba que fa, que se me pediron na vida dunha, o pé das ondillas que veñen e van unhas palmillas, que se me mandaron, que cante na língua que eu falo, que se me pediron na vida dunha, o pé das ondillas que veñen e van. Parece que nestes tempos de crise hai escenarios habituais como poden ser os teatros e outros sitios destinados tradicionalmente aos músicos que non están programando tanto. Dirías ti que os bares están asumindo esa función de programar, de manter a cultura, que moitos bares en Compostela estánse convertindo nos únicos escenarios que agora artistas e público teñen para encontrarse? Sí, é moi posible que os bares estén asumindo eso. E as iniciativas individuais, porque creo que este tipo de épocas tan convulsas axudan moito a replantexarnos as cousas e sacar o mellor que temos de nós, que é o que temos que facer. Moitas veces, cando estamos moi ben, quedamos un pouco en vagancia, non? Aí de non facer nada, non? Este tipo de épocas fan que saquemos o mellor de nós mesmos e hai moitas iniciativas individuais que fan tamén que a cultura non morra e a música tamén, ademais dos bares que fan un esforzo grandísimo, por outro lado, por ter concertos, porque evidentemente eles sempre perden cartos ou o mellor non lle é tan bo para a súa economía, mas siguen aí apoiándonos e iso é de agradecer, de verdade. Meu coração é tão intransigente, amo batata quente, amo batata quente. Meu coração é tão intransigente, amo batata quente, amo batata quente. Amo batata quente, amo batata quente. Amo batata quente, amo batata quente. Maravillosa tanto Nasla como Lino como Fred Martins, vimos namoradas. Não vou deixar pistas e tudo o que eu fizer já terá sido. A súa relación que ten coa cultura galego-portuguesa, brasileira, non sei realmente como eran as etapas do medio, mas esta última etapa pareceme interesantísimo, pareceme moito importante que haxa un espazo que nos poña en comunicación coa xénese, coa orixe da nosa lingua. Contame que tipo de actividades neste sentido, música, teatro, ides a ter ao longo de todo o ano? Pois normalmente intentamos facer unha programación o máis variada posible. Temos música, teatro, DJs os fines de semana, intentamos que haxa para todos os gustos, sobre todo música. A música ten un peso importante, soul, música negra e o sábado máis indie, rock. O escenario e a pista do Ultra conectan a través dunha barra lateral onde público, camareiros, artistas e demais clientes rematan as noites bebendo e bailando. Hoxe despediremos o programa gozando xunto a eles dun dos mellores mojitos de Santiago. Vémonos a próxima semana.
Se hai un local presente en cada programa de Compostela en Llamas, ese é o Pub Quintana. Hoxe na súa sección poderemos disfrutar dos concertos das últimas festas da Ascensión, onde charlamos con músicos como Nena da Conte ou Macaco. A Praza da Quintana ten a grandeza de ser igualmente atractiva para o público e os artistas. Aqueles poden desfrutar dun escenario de grandes dimensións e estes de actuar no marco incomparable que é o corazón do noso casco histórico. Saqué una pistola y disparé contra todos los enamorados. Salté de mi tumba para robar la luz de las estrellas. Esta praza sempre tivo un papel destacado nas nosas celebracións locais. Nas últimas festas da Ascensión, por exemplo, o equipo de Compostela en Llamas achegámonos por aquí para charlar con xente como Macaco, Nena da Conte ou o empresario Félix Insua. Bueno, Félix, unha vez máis aquí celebrando as fiestas da Ascensión, o Quintana con un papel protagonista. Hombre, eso esperamos siempre, que sea protagonista Quintana, claro. Que tal estás vivindo a noite? Genial, como siempre. Eu as festas de aquí de Santiago vivos como se fora o primer día que chegare aquí. Que tal el feeling de tocar aquí en la Plaza de la Quintana? Pues buenísimo, ¿no? Es un lugar impresionante. Santiago es una ciudad preciosa, ya había estado, ya había tocado. La gente es súper linda, súper natural y creo que el entorno pues ayuda a eso, ¿no? Oye, Mai, igual es porque yo soy compostelano, pero me parece que esta plaza para los músicos tiene como un feeling muy especial. No sé si tú habitualmente actúas en enclaves así tan impresionantes. La verdad que la Plaza de la Quintana es muy bonita, suena muy bien y me encantaría hacer un concierto aquí entero con toda mi banda, porque la verdad que tiene una sonoridad muy buena, y luego el público gallego, que es muy cariñoso. Como ben saben moitos composteláns, nesta praza o protagonista indiscutible é o Pub Quintana, que agora atopou un compañeiro de aventuras no santiagués. A disco e o bar ofrecen unha ampla alternativa de ocio grazas a que combinan dúas atmósferas moi ben diferenciadas. Fálame un pouco desta combinación Santiagués-Quintana, como está funcionando o tema? Genial. A verdade que estou moi contento de haber collido Santiagués tamén, porque fixen unha alternativa da Quintana a cal non tiña, que era as primeiras copas, unha música totalmente distinta a Quintana, un ambiente moito máis tranquilo, e local, pois está funcionando moi ben, estou moi contento. Está claro que estos son os bares perfectos para toparse cos rostros máis coñecidos do panorama nacional. Así que xa sabedes, se vos gusta estar rodeados de famosos, o Quintana e o Santiagués son a vosa mellor opción. ¿Qué pasó, Santiago? Yeah! Un saludito muy fuerte para Compostela en Llamas, aquí Macaco de Monkey Man, emitiendo desde Santiago. Hola, soy Mai, Nena Conte, y os mando un beso muy grande a todos los que veis Compostela en Llamas. Chao. E como estes días non queremos que deixedes de estar informados sobre os mellores eventos da semana, preparamos para vos a nosa axenda cultural. Leo Nash, Pablo Nash y Carlos Nash los invitamos todos los viernes a las 23 horas aquí en Momo, en Arrúa, en el medio de la Rúa, música en directo. La mejor para las noches de los viernes. Chao. Hola, son Manu de Frederic e imos estar aquí en Babel.
Desta forma pechamos a nosa ruta esperando que pasarades un bo rato e sobre todo que tomarades boa nota das mellores opcións para as vosas saídas nocturnas. Pronto estaremos de novo con todos vos e con novas propostas de ocio, pero ata entón, recordade que podedes seguir os nosos contidos a través de Facebook.